Unha vez máis, o Partido Popular converteu a súa maioría absoluta nun goberno absolutista impoñendo o seu criterio e intereses a toda a sociedade galega. Pero neste caso é especialmente grave e antidemocrático porque se algún ente é entendido por todo o povo galego como propio, ese é a Radiotelevisión de Galiza. Polo tanto, calquera normativa en relación coa Corporación da Radiotelevisión de Galiza, en concreto este mandato marco así como os contratos programas, deberían contar co maior apoio político e o consenso social. A realidade é que este mandato marco pasou polo trámite de imposibilitar a presentación de textos alternativos, admisión de emendas, nunha reunión de ponencia para que o PP solo comunicara que non aceptaba ninguna emenda da oposición e aprobara unilateralmente o texto presentado polo propio Partido Popular e presente e non se admitira ningún outro trámite en comisión. Non hubo nin siquiera posibilidade de defender as emendas ou transaccionalas. Rápido e correndo, sin aceptar ninguna emenda e sin diálogo, sin participación social. O Partido Popular quere aprobar canto antes o mandato marco da Corporación da Radiotelevisión de Galiza para garantir o control sobre o ente durante os próximos 9 anos que terá vixencia o documento. E eu pregunto, este o diálogo co señor Núñez Feijóo e o Partido Popular están a ofrecer á cidadanía no seu discurso electoral? É esta a participación cidadá que se promoveu coa Lei de Participación Cidadá? É esta a transparencia que vostedes propoñen na Lei de Transparencia que acabamos de tratar? O venres 16 de decembro de 2011 publicouse no DOGA a Lei 9/2011 dos Medios de Comunicación Audiovisual de Galiza. Esta lei establece na súa disposición transitoria cuarta que a elección da directora ou director xeral e demais membros do Consello de Administración deberá realizarse no prazo máximo de 6 meses desde a entrada en vigor da lei. O Partido Popular incumpliu este plazo durante anos, pero pasado mes de agosto, no pleno extraordinario, pasou un pacto co PSOE, procedeu a elección dos membros do Consello de Administración, inda que non podan tomar posesión do cargo ata que o Parlamento aprobe este mandato marco. Xa que, segundo disposto na disposición transitoria quinta da Lei 9/2011, o primeiro mandato marco será tramitado e aprobado polo Parlamento de Galiza nos prazos previstos para a primeira elección da directora ou director xeral e dos demais membros do Consello de Administración. E agora, 4 anos despois, entra ya preso o Partido Popular. Por qué? Porque saben que van perder as eleccións ao Estado e despois as galegas e queren deixar ben atado o control da Radiotelevisión de Galiza ata o ano 2020. O Partido Popular dará un auténtico espectáculo de comportamento cavernícola para poder aprobar en solitario este mandato marco, xa que terá que sometelo a 3 votacións segundo establecido no artigo 32 da lei. Deberá ser aprobado por o Parlamento por unha maioría de 2/3, de non acadarse esa maioría, como ocurrirá hoxe, seguramente, tendrá que volver a traelo a este Parlamento para aprobarse por unha maioría de 3/5, que se non acada, tendrá que volver a traelo para aprobarlo por maioría absoluta. Unha auténtica lección de cacicada, unha auténtica lección de falta de transparencia e unha auténtica lección de falta de participación social. En algo tan importante como a Radiotelevisión de Galiza. Agora que xa teñen asegurado o control do ente, algún día, cando o PP lle vaya ben, aprobará o primeiro contrato programa que concretará o financiamento objetivos da función do servicio público encomendados a Radiotelevisión de Galiza por un período de 3 anos. Así, se asegura o control durante a próxima legislatura na que xa non gobernará. Nun momento en que a televisión galega perde audiencia, no que o país perde galego falantes, no que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, no que os dereitos das mulleres retroceden, o goberno debería buscar o consenso non só político, sino tamén social, para garantir o carácter público do ente, a súa pluralidade, a veracidade e obxectividade da información, a promoción da cultura, a normalización lingüística e a igualdade de xénero. Rexeitáronse todas as emendas de toda a oposición. Ao Grupo Mixto rexeitáronse as 113 emendas presentadas.
O Partido Popular é dono da verdade absoluta, porque o Partido Popular quere unha radiotelevisión de Galiza que sexe a copia daquel modelo franquista dunha televisión para unha España única, grande e libre. Emendas que falan ou falaban dunha radiotelevisión de Galiza que representara a sociedade na súa pluralidade, incluindo espazos para a promoción da cultura galega, o cine, o teatro, a música, para os dibuxos animados, para a arte, para dar a coñecer a nosa historia, para educar en valores medioambientais e valores humanos. Emendas que falaban de emitir unha programación infantil axeitada, pero tamén unha programación para a mocidade adaptada aos seus intereses e horarios. E educar tamén na valoración da biodiversidade, no respeto ás distintas opcións sexuais, no rexeitamento de calquera tipo de violencia, na condena da violencia machista, na integración das persoas dependentes. Educar tamén no coidado da saúde, na importancia dunha alimentación equilibrada, na promoción do deporte en todas as idades, na promoción dunha vida saudable. Emendas que pretendían establecer equipas de dobraxe estables. Hoxe, levo a unha pegatina que dicen dobraxe non se fala galego. É imprescindible ter unha equipa de dobraxe estable que garanta un emprego do galego correcto na nosa televisión, ao mesmo tempo que potencie a traducción de todas aquelas emisións que por ter unha alta calidade se podan importar, pero que deben de ser traducidas ou subtituladas ao idioma galego. Emendas que encamiñadas a que a Radiotelevisión de Galiza sexa un instrumento de cohesión social entre o mundo rural e urbano, entre o mundo do mar, do agro e da industria. En resumo, foron rexeitadas todas as emendas que pretendían unha radiotelevisión de Galiza que represente a todos os galegos e as galegas. Unha radiotelevisión de Galicia plural, que non poda ser manipulada polo goberno. Unha radiotelevisión de Galiza que promocione e poña en valor a historia, a cultura, o idioma ou o medio ambiente, é dicir, que poña en valor Galiza. É unha mágoa que hoxe o Partido Popular desprece todas as achegas da oposición, que non son máis que o reflexo das achegas da sociedade, do que a sociedade reclama, do que a sociedade que participou e votou na Constitución deste Parlamento pide, non só os votantes do Partido Popular, sino toda a sociedade. Unhas emendas que viña a enriquecer este texto e a garantir unha televisión plural, unha televisión que achegue o noso povo a súa historia e a súa cultura, que lle explique, que poña en valor o que é ser galego, o que é Galiza, o que son as súas potencialidades. Unha televisión que cohesione o noso territorio totalmente descohesionado. Unha televisión que sirva tamén non só para entreter, sino tamén para educar, para promocionar a cultura. Temos desde as nosas artes cinematográficas hasta as teatrais abandonadas. Non hai un espacio de literatura galega. Non hai espacios de debate social onde participen todos os grupos políticos, non só representados neste Parlamento, sino en toda a pluralidade política do noso país. E moitísimo menos existe ningún programa onde haxa participación sindical e onde os problemas da clase traballadora se han tratado, os debates entre goberno, empresas e sindicatos sobre esos problemas laborais que realmente preocupan a sociedade galega. Programas que poñan en valor e gañen o país e a cohesión do noso país, na identificación do noso país, poñer en valor a nosa cultura. E, señores do Partido Popular, vostedes están equivocados. Eu supoño que todas estas negativas veñen porque vostedes pensan que poñer en valor Galiza vai en contra de poñer en valor España.
Primeiro, pensen en Galiza. Si Galiza vai ben, non ten por que influir no concepto de España, inda que para moitos de nós España é un ente abstracto, obrigado, onde se incorporan moitas culturas que non son respetadas e precisamente por eso estamos na situación na que estamos. Polo tanto, deixen de ter medo ao seu país, deixen de ter medo á súa identidade e de verdade den marcha atrás e recuperen o diálogo e cheguemos a un acordo sobre o Estatuto Marco da Corporación da Radio Televisión de Galicia. Nada máis. Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.